estrategias de servicios sociais con programas que propoñan solucións aos problemas reais e aos problemas de hoxe. Teñen que investigar por territorios as dificultades, os problemas das persoas na actualidade, porque non son os mesmos que fai 20 anos, e reforzar os programas que se precisen, tanto na infancia como en maiores, como en población inmigrante, etc. O sea, dende logo non existe planificación no servizo nas políticas sociais neste momento en Galiza. Ademais, isto está afectando negativamente a outras consellerías e outros servicios como o da saúde que está saturado porque política social non dá resposta ás súas competencias. E o sector, vos, os colectivos que traballades man con cos dependentes, sodes escoitados porque, bueno, se habería que mudar tantas cousas como nos estás a contar, pois igual entre todos podedes elaborar un novo protocolo, outra vía de mellorar as cousas. Non, nunca se nos citou, de feito a mesa que había para a dependencia con representación dos profesionais e das profesións implicadas xa non existe, nunca se nos escoitou, pedimos cita coa conselleira, co director xeral, nunca nos recibiron, nunca reciben as profesionais, as técnicas que traballan tanto no día a día desde os servicios sociais que as persoas, nin aos propios técnicos dos diferentes servicios das provinciais, non escoitan nin fan mesas que sería lóxico, non? Que todo o mundo entende que sería o máis lóxico que as persoas e os profesionais que se ocupan desto pois estén na planificación destas e a programación destas políticas. Non existe esa cercanía coa Xunta. E mentras as familias agardando, porque claro, 349 días é a media, pero haberá dependentes que rebasen con moito estes días de agarda. As familias agardando, as máis perxudicadas as mulleres coidadoras, as persoas que coidan dos nosos maiores sufrindo pois un grave queime e sufrindo ademais en problemas graves de saúde, os dependentes pois cada vez menos atendidos. Como digo, creemos que nunca existiu un orzamento maior e nunca tan mal atendidos estuveron as nosas persoas dependentes. Bueno, pois cada poden preguntar en Castela e León, porque alí os dependentes agardan 3 veces menos que os galegos. Pois, sí, bueno, non sei, por comunidades autónomas hai moita diferencia, tamén a nivel estatal deberían de evaluar estas diferenzas e, dende logo, reforzar ou instar as autoridades competentes a que esta atención se mellore. Claro, bueno, o diálogo entre Xunta e Goberno Central tampouco está pasando un bo momento porque o Goberno Central levou a Xunta ao Constitucional por modificar, bueno, unilateralmente a lei, por vulnerar dereitos fundamentales. Verémolo que di o Constitucional, pero non parece que haxa moita coordinación tampouco. Sí, dende logo que non hai coordinación, pero o que máis nos importa as profesionais e os profesionais é que as persoas estén atendidas, que os profesionais sexan escoitados e que dende logo en Galiza, que é unha población moi envellecida, se trate as persoas maiores como merecen. Estamos hoxe nunha conferencia internacional de traballo social onde traemos o sistema rural, o modo de vida, non, do rural galego como fontes de equilibrio e de coidados. Queremos que reforcen ese sistema, porque temos moitos recursos a nivel naturais e humanos e creemos que dentro dos servicios públicos tense que valorar e que aproveitar e que reforzar. Bueno, pois aí queda a petición de Miriam Rodríguez, presidenta do Colexio de Traballo Social de Galicia. Grazas e boa estancia en Oslo, decímolo tamén porque tiveches a amabilidade de atendernos dende tan lonxe. Grazas, Miriam. Moitas grazas.